Ben, eu o primeiro é que xa sei que estamos nun momento en que hai moitas estadísticas que nos incitan a depresión, pero tamén penso que hoxe temos aquí un motivo para ter optimismo, confianza no futuro deste país. Hai miles de persoas que queremos a nosa lingua, que amamos, que a usamos en todos os ámbitos, que non queremos dar un paso atrás e que a imos a seguir defendendo. E iso para min é importantísimo, porque como podemos construir un futuro diferente para o noso idioma, que tamén é un futuro diferente para o noso país. Os que confiamos no galego confiamos nas posibilidades e nas potencialidades de Galiza e creemos que coa nosa lingua, coa nosa cultura, co que somos como pobo, podemos conquistar o que queiramos e que temos absolutamente todo o que gañar. É evidente que a lingua galega necesita sumar apoios, que se acaben as hostilidades da Xunta de Galiza, que estou poñéndolle máis atrancos ao noso idioma, alimentando prexuizos, e que isto é simplemente unha cuestión de vontade política. Sería un día grande que hoxe conseguíramos a derogación dese decreto contra o galego, que conseguíramos avanzar na normalización da lingua galega. Eu non son optimista respecto de que Núñez Feijóo queira escostar o clamor que hai aquí, pero nós tamén como cidadáns temos unha responsabilidade que usar a lingua, apoiala, fomentala, facelo tamén nós como organización política desde as institucións nas que temos responsabilidades, e aí o que quero decir é que desde o BNG non imos a dar ni un paso atrás, temos que ser inconformistas co que facemos e aspirar a mellorar. Unha das cousas que me chama a atención aquí a cantidad de mocedade que hai. O galego, sen dúbida, ten futuro e é importante. É que eu penso que a mocidade o que ten é que sumarse cada vez máis á rebeldía do galego, porque usar o galego non só un acto de normalidade, pero para mí é un acto de normalidade, pero para moita xente é un acto de rebeldía, e esa rebelión de querer seguir sendo quen somos e non renunciar a nada, penso que é o motor dun cambio en todos os ámbitos. E, por lo tanto, tamén quero facer ese chamamento á mocidade a que se rebele, a que fale galego, a que use en todos os ámbitos e que lle demos as costas aos prexuizos, non? E a todos esos que nos están dicindo que a nosa lingua non vale. Como non vai a valer si a nosa? Moitas grazas, Ana, e moita sorte coa túa defensa. Pois moitísimas grazas, e eu feliz de poder estar hoxe aquí con miles de galegos e galegas que demostran que levamos a nosa lingua no corazón, e eu estou convencida de contra iso ninguén vai poder con nós. Que, como di, o retrouso en galego sen límites. Estamos cambiando o mundo co poder e fermosura da nosa palabra. Xo decía Lisuane, queremos facer feliz o mundo coa riqueza da nosa diferenza. E aí avanzamos. Ben, Axuxo, grazas. Chao.
festa, pero global, verdade? Sí. Estar en galego, na galaxia, en todo o mundo. Ave María, da lusofonía, se tú quisieras ahora se convertía. Ave María, da lusofonía, se tú quisieras ahora se convertía. Ave María, da lusofonía, se tú quisieras ahora se convertía. Que chamabas a rebeldía? Efectivamente, hai que darlle, eu sí quixen darlle ese matiz de celebrar o Día das Letras Galegas con rebeldía, porque hai que non celebra con rituales, con loubanzas e con cousas desas, loubando a Carlos Casares, por exemplo, que escribiu a Galiña Azul, e que resulta que a Galiña Azul non pon ovos, porque é o nome que lle puxeron ás galescolas de ensino en galego, o que eran as galescolas antes. Entón, a Galiña Azul non pon. Non son capaz de dicirlo ningún ali, señor Casares, a Galiña Azul non pon, porque o ensino en galego infantil apenas existe. Bueno, todas esas cousas, bueno, da rebeldía está moi ben, non? Que o Día das Letras Galegas sexa de rebeldía, non unha celebración, senón unha reivindicación. As letras xa celebramos todos os días os que falamos galego, sempre e en todo lugar. Sempre, perdón.
somos nos galegos e por gracia do idioma. No desgracia do idioma e a praza ponseresa, ai menos que leva traballo, un aplauso para a mesa. A cambiar de tema, Xacho dijo con esmero, non empeces a saludar, non sexas pelotillero. Non sei se se di Piñeiro ou tal vez se di Pino, pero quero un forte aplauso para os compañeiros da Siga Ensino. Vos que compartes o sueldo, Que ven con moita forza este home moi pillo. Dormi pouco esta noite, mas xa lle mandou un bocadillo. non conte a miña vida, a verdad que eu apuro. Ai, mira, le fai enfrente, aí está o futuro. Agora que eu me lembro, agora veume a testa. José colle o instrumento que hoxe aquí temos a festa. Esas son o idioma. No referente o ritmo que se decir primeiro. No referente o ritmo que se decir primeiro. Que donde hai capitán, hai non manda marinheiro. Ai, Ai, la, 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 la. Alexandra, en galego. Agora echeuse a casa, ese non teño paciencia. Agora echeuse a casa, ese non teño paciencia. Se queremos solución, queremos independencia. Ai, ai, la, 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 la. Ai, ai, la, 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 la. Feliz está todo controlado. Ai, agora o PP, ai, a cedernos xulgado. Ai, ai, la, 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 ai, ai, la, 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 la. E agora xa despedimos o amigo xa me pauso. E agora xa despedimos e aquí eu xa me pauso. E para a nosa lingua, ai, damos un aplauso. Ai, ai, la, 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 la. Está recollendo firmas agora mesmo para que? Estamos en unha iniciativa legislativa popular para presentar ao Parlamento Galego para regular os dereitos lingüísticos no ámbito socioeconómico, que as empresas, os comercios, que estén regulados esta cuestión. Moi ben, moitas grazas. Pode firmar para reconstruir a casa do poeta Díaz Castro. Iso sí que é un urbanismo sostible. A mesa que é a nosa defensa polos nosos dereitos lingüísticos. A mesa segue a recoller signaturas da ILP, desa ILP que vai sair adiante, desa ILP que non só nos dá dereito, é unha ILP que ademais ínzanos de dignidade, segue a recoller signaturas. Tamén aquí na manifestación non podía ser de outro xeito que dende a vosa organización que propostas tendes polo galego, que pensades que está fallando, que pensades que cal é a prioridade agora mesmo? A prioridade é partir dun presuposto e é que o galego é un idioma que ten moito presente e moito futuro. Hai moita xente, a sociedade civil nos está dicindo constantemente que a xente quere vivir en galego con normalidade e nos reclama varias cousas. Reclama en primeiro lugar capacidade de poder aprender para poder falar e desenvolverse con normalidade en galego. Segundo, facilidades para que iso non sexa un acto heroico, e iso é un acto heroico todavía en moitos ámbitos da vida. Hai moitas administracións que ainda non falan o galego, a xustiza non ten un programa informático que fale galego, a Administración Xeral do Estado en moitos aspectos nos impide desenvolvernos con normalidade a nosa lingua. Para empezar, a hora de facer a declaración da renta temos todavía dificultades, como estaban comentando agora, pero que a maiores diso temos un goberno galego que trata de infundir prexuizos na xente, e iso é o peor de todo. Feijóo non ten química co galego, como non ten
en química proíbe que a química se explique en galego. Hoxe en día non se pode explicar nin a química, nin a física, nin as matemáticas, nin a tecnoloxía na nosa lingua. Abonda xa de prohibicións. Nós o que queremos é que nos deixen vivir en paz e que non teñamos un poder público autonómico que nos impida vivir na lingua propia do noso país. Entón, a primeira reivindicación para hoxe é poder vivir con normalidade. En primeiro lugar, por lo tanto, a derrogación de todos os prexuizos contra a nosa lingua que hai na legislación vixente, empezando polo decreto do mal chamado plurilingüismo, que é un decreto que proíbe explicar todas estas asignaturas en galego, a derrogación da reforma da Lei de Función Pública de Galicia que impide acceder con pleno coñecemento a todo o funcionariado na lingua galega e que, por lo tanto, a nós como cidadáns e cidadás nos impide con normalidade relacionarnos en galego con as administracións, e despois tamén o apoio decidido a toda a sociedade civil que quere vivir en galego. Queremos poder relacionarnos entre nós en galego, que os medios de comunicación nos falen na nosa lingua, queremos que cando vayamos a consumir teñamos produtos etiquetados na nosa lingua, que se respeten os dereitos lingüísticos da xente no posto de traballo, en fin, pois o que fai calquera pobo normal, non vivir con normalidade. Moito que facer aínda, entón. Hai moito que facer, pero o esencial é isto, que a xente perciba que a sociedade civil quere ao galego e que a lingua está viva. E sabendo eso, non hai goberno que poda apagar o noso idioma. Que vai no sentimento. Que esta xente o ano pasado estaban caracterizados das Irmandades da Fala e este ano nos sorprendedes a todos con que... Co misterio de Fátima. Con misterio de Fátima. Vamos revelar o cuarto segredo de Fátima. E cal é ese? É o misterio da reintegración. É unha primicia para nós, aquí. E tamén a pacificación normativa, é importante. Como xurde esta idea de caracterizarvos de... Xa o ano pasado, como ben dixestes, viñemos vestidos de irmandades da fala, de irmáns e irmáns da fala. É unha maneira de asociar tamén a gal, o reintegracionismo, o humor. Penso que tamén a nosa liña, o humor. A lingua ten que ser tamén divertida. Claro, sí. Moi ben. Ti date conta que agora estamos nunha especie de ritual e isto non deixa de ser un responso. Supoño que celebraríades a vitoria de Portugal. Claro, foi grazas a min. Foi grazas. A Copa, a vitoria de Portugal, a vitoria de Benfica. Foi grazas a min. Non me acordaba disso. Claro, só me aparezo 3 veces, pero na cuarta xa ves que cundeu máis que nas outras. Pois moitas grazas. Nada. Queres a bendizón? A benzón? Claro. Xa está reintegrado.